A crise da Covid obrigou a mudar os hábitos de toda a poboación. Un exemplo é o incremento rexistrado durante a pandemia dos negocios online. Con esa base naceu esta iniciativa. Ponteabasto surdiu para que toda a cidadanía pontevedresa teña a golpe de clic os produtos frescos do mercado. A iniciativa xurxe da necesidade dos propios praceiros de ter unha plataforma online onde poder aglomerar o máximo número posible de produtos e logo centralizar os repartos ao domicilio do cliente, porque, bueno, eles estaban perdendo moito tempo durante a pandemia indo a casa do cliente e, bueno, un pouco nos nacemos desa necesidade. Na páxina web os produtos estarán divididos en froitería, carnicería e peixería. Unha vez seleccionados os artigos, os clientes poderán mercar por cantidades ou por unidades. A páxina web o que queremos é que sea o máis intuitiva posible para o cliente, porque tampouco va a ter moito tempo o cliente para estar buscando os produtos. Entonces, basicamente, entrarás nun frontal, nunha portada onde poderás ver os diferentes tipos de negocios que hai. Empezaremos coa carnicería, pescadería e frutería. Dentro de cada unha delas saldrán todos os produtos que ofertan os praceiros nese momento. E cada produto, ademais, terá, ademais do prezo e das características do produto en sí, terá o praceiro que o está ponendo á venta. E o pago realízase tamén na propia páxina web. Temos unha pasarela de pagos cunha banca online, é unha maneira que temos tamén de agilizar un pouco todo o proceso de pago. É moito máis sinxelo, ademais, para o cliente. Outro dos obxectivos principais desta iniciativa é coidar ao máximo o medio ambiente. Por iso, o reparto a domicilio realizarase a través de medios de transporte sostibles. O reparto, en principio, a idea que temos é facer os repartos o máis ecolóxicos posibles. Es máis, temos xa un ciclomotor eléctrico que está en camiño aquí, que mañá xa o teremos aquí, e os repartos que se xa no centro, pois farémolos en bicicleta ou simplemente andando. A plataforma Ponteabastos estará integrada no Marketplace ePonte, o portal de comercio online de Pontevedra, e poñerase en marcha no mes de setembro.